Bueno, pois nada, hoxe temos tanto a Julio Mogán como a Juan Puertas, dous cracks do fútbol sala. Por fin temos os dous xuntos e nada, imos conversar un pouco con eles. E Juan, por edade, imos a deixar primeiro a Julio. Xa que... Había tempo a chamarme bello, pero bueno, está ben. Bueno, Julio, aunque a ti todo o mundo nestes momentos se te ve como o adestrador do equipo de fútbol sala de Redondela, pero bueno, os teus pinitos no fútbol sala foron moito máis alá dende ben cedo, non? Sí, a ver, a chegada ao fútbol sala, a verdade é que foi un pouco por accidente, porque, bueno, sempre foi un xogador de fútbol, e a raíz dunha pubalxa que claro, daquela non había os tratamentos e os avances que hai hoxe en día, pois retrasou a miña incorporación pois ao redor de prácticamente ano e medio. Nese ano e medio a volta non foi todo o que se esperaba e a partir de aí, casualidade, empecé a xogar o fútbol sala e dime conta que non me gustaba tanto practicalo como interpretalo. E foi un pouco esa casuística o que me levou, pois, bueno, nese tempo xusto había un curso de monitor na delegación aquí da Federación de Vigo e esa foi un no parar. A partir de aí, pois, bueno, bibliografía, curso pa aquí, curso pa lá, ata que chegamos, pois, bueno, onde chegamos. De que ano estamos a falar? Pois mira, estamos a falar, pois, fai de 27, 28 anos. 27, 28 anos, Juan, ti por suposto que moitos menos. Sí, bueno, tampouco te creas que son moito máis novo que Julio, non? Nada, a verdad que a trayectoria de Julio, pois, os que estamos neste mundo, como xa che dixera outra vez, sabemos como é, como traballaba, e a verdad que para o fútbol sala é unha pena, non, que non siga neste mundo, non? Pero bueno, agora están outras cousas, están facendo moi ben tamén, e é verdad que é moi válido para todo. Cando tes ti coñecemento, cando escoitas o nome de Julio Mogán? Pois Julio xa escoitei na época cando estaba en Vigo xa, que tamén estaba, Ramiro estaba en Marcote, Julio xa empezaba aí tamén a meterse no mundo deste do fútbol sala, depois en Lanzarote coincidín tamén, enfrenteime a él, e a verdad que como che digo, non, xa é unha persona que no mundo do fútbol sala todo o mundo coñece, non, polo seu traballo, e os resultados están aí, non? Julio, comentabas iso, unha lesión é o que te leva ao fútbol sala, pero logo non exerces como xogador ou... Non, a ver, eu creo que antes estaba moitísimo máis arraigado, naturalmente eu sempre xoguei ao fútbol sala, eu estudiei nos Maristas, había moita tradición, pero había a tradición de que prácticamente ibas a xogar, o sea, non se adestraba, porque eu xoguei toda a miña vida no Celta, e daquela, pois, bueno, xuntábamos o sábado, habitualmente Maristas era Celta e Areosa, e o único que facíamos era xogar, pero o tiña como algo divertido, como algo dinámico, e daquela, sobre todo, que cada día hoxe máis, e de feito hai moitos clubs de fútbol que xa están dándose conta de que os inicios son moi beneficiosos de fútbol sala, o tomábamos como unha xuntanza de amigos, como moito máis divertido, e simplemente hacíamos eso, digamos que a nosa modalidade deportiva daquela era o fútbol. Fútbol xogaches no Celta, dices? Sí. Categorías? Ata juveniles, que foi un pouco cando esta lesión trastocou un pouco toda a miña traxectoria, vamos, o sea, tampouco era un xogador que destacara moito, pero sí que é certo que xa a partir de cadetes sí que era habitual que xogara con equipos por riba da miña idade. Fútbol, Juan, apenas nada, non? Nada, a verdad que pouco tempo, xa, como te había dito, estuvera facendo as probas no Celta aí 2 semanas, pero sentíame como un pouco apartado, non? A mellor unha cousa que se me metía a mí na cabeza, non? E nada, a partir de 2 semanas deixei de ir, non volvín a ir a entrenar, e bueno, empecé ao fútbol sala e hasta hoxe, non? A mellor, quen sabe, non? Se seguir ao fútbol o que podía pasar, pero a verdad que non me arrepinto, non? Disfrutei do que me gusta, que é o fútbol sala, e moi contento. Bueno, e atrás que falamos, que é o que foi no Nadal, un poquinho antes do Nadal, falábamos da túa trayectoria, na que nestes momentos estabas no fútbol sala de Redondela, pero que, bueno, había unhas posibilidades de aínda de fichar, de acabar unha segunda tempada, unha segunda volta do fútbol sala hoxe en día. Eso, non, o teléfono? Sí, a verdad que non tiña pensado saírme, non tiña cousas, pero non me chamaban moito, non me
non me animaba, non? Decía que todo o que levaba xogado xa non apetecía xa estar na casa, pero bueno, salimos esta oportunidade, falando tamén coa moza, coa familia, dixeron, mira, sei que me queda pouco nisto, 4 meses, poder disfrutar outra vez en España na primeira, pois a verdad que me apetece, non? Me apetece, teño ganas, teño ilusión e nada, disfrutar día a día hasta que o corpo non aguante. Estás alá agora, contanos o equipo, Ben, a verdad que é un equipo recén ascendido, pero que ahora mismo está nunha zona bastante tranquila, non? Que non pensaban tampouco ter tantos puntos como teñen agora, e a verdad que moi contento, non? Adaptándome cada día mellor, acolleronme moi ben desde o primer día, e contento, non? Ilusionado e con ganas, xa que agora, gracias a Dios, chegou o transfer e xa pode xogar o próximo partido. Julio, cando escoitas ti o nome de Juan Puertas? Bueno, eu dende os inicios está claro que a propia idiosincrasia da vila de Redondela sempre un pouco ten razón Juan, que non se me ofenda, pero sí que non é moito máis xoven que a min. Entón, prácticamente, se dan esas dúas circunstancias, eres coetáneo ou, aínda por riba, pois, bueno, amigos comuns, sobre todo cando estás vencellado pois ao deporte. Para nos, Juan, independentemente de que estemos a falar de fútbol sala, é unha referencia no pueblo, o sea, simplemente como estandarte deportivo. Ti que eres adestrador, defínenos o xogo de Juan. Bueno, Juan, eu creo que coincidirá comigo seguramente, que ao igual, que creo que neso tamén coincidimos, creo que pasou algunha persoa determinante na súa carreira. Por exemplo, para mí foi Tomás de Dios, creo que para él exactamente igual. Eu creo que aí Juan cambiou sobre todo esa faceta defensiva. Vamos a ver, Juan naturalmente é un xogador innato, ten un contra un moi bo, técnicamente é un virtuoso, esa experiencia, ese que te digan ou te axuden a interpretar o xogo, creo que foi o que gañou naturalmente con ese sacrificio defensivo. A día de hoxe estamos a falar dun xogador moi completo, bo un contra un, goleador, bo pasador, adiviñador do que vai a suceder, que é moi importante neste xogo, e sobre todo dominador de situacións duais do xogo, é dicir, capaz de asociarse con calquer compañeiro, en calquer posición, un xogador universal, polo tanto estamos a falar dun xogador moi completo. O sea, un xogador inicial xa de cara, vamos. Bueno, aí cada quen ten súa maneira de establecer esos quintetos iniciais. Bueno, naturalmente depende do plantel, os adestradores somos moi do traballo do día a día, moi de a quen te enfrentas, que estás a buscar pois con ese quinteto inicial. É un xogo moi estratégico, aínda que non o pareza, lo sabe, incluso de quintetos que estás simplemente buscando unha xogada inicial ou 15 primeiros segundos ou tal. É un xogo como un taboeiro. Entón, pois bueno, é un xogador de quinteto, un xogador para determinadas xogadas individuais. Volvo a repetir, para min é un xogador completo. Julio, ou que diga que Julio diga iso, a verdad que me sinto halagado, non? Como dice el, non? Con Tomás aprendí moito tamén, me recordaba moito a Julio na hora de cando estaba entrando con Redondela, pois Julio tiña moi non sei como explicarlo, veíase reflexado, non, o traballo de Tomás tamén, como dice el, estuveron xuntos e a verdade que Julio tamén creceu moito, non, porque con entrenadores así aprendes moito e nada, agradecerlle as palabras hacia min e nada, que para min tamén é un orgullo, non, estar aquí con Julio e que diga esas palabras de min. Bueno, defínenos a Julio ahora como adestrador. Julio pois é un entrenador que saca o rendemento de todos, que exprime moito o xogador, non deixa que nadie este por encima de outro, que todos son iguales e ao final iso o éxito, non? É o éxito que para min iso é fundamental, non? Que un entrenador sepa levar a todos ben, que exixa a todos e nada, para min, xa che digo, como che dixen antes, é unha pena que non siga entrenando, non? Cando se lle nomea mellor adestrador galego, entre outros moitos máis méritos, era por algo, non? Eu que che dixen antes, non? Aí está a trayectoria del, non? Os premios, creo que nadie regalou nada, que son por méritos propios e nada, que para mí, xa che digo, é un referente. Julio, como é ese primer, non digo partido, pero a mellor ese primer salto á primeira división, porque iso ten que ser... Sí, bueno, aquí a min chegoume bastante cedo, porque, bueno, eu teño unha experiencia en División de Honra, precisamente en Vigo, con Tomás de Dios. Cando hai un relevo no proxecto do Cometal Celta, daquela adestraba Gustavo,
a directiva decide prescindir del cando ficha a Tomás de Dios, pero Tomás de Dios viña cunha sanción. Entón, pois, bueno, tocoume naturalmente eu daquela como segundo adestrador, tiven que poñerme, ademais, acordome perfectamente, o primeiro foi aquí en Vigo, no pabillón central, cheo, ante Móstoles daquela, e logo o que maior ilusión me foi a semana seguinte xogamos nunha das catedrais do fútbol sala que no Palacio dos Deportes de Murcia ante o Pozo de Duda e bueno, ante aquel plantel. Entón, pois, bueno, te chegas, sabes, así nun momento de verdade que ti pasas daquela extinta primeira nacional que existía a estar metido nun proxecto non de división de honra, porque é que estábamos rodeados de estrelas mundiales, o sea, eu compartía cancha con Ari, con India, ou con Gustavo Márquez, con Pura, ou con Leandro, entón xa non era dirixir un partido, senón que estaba nunha nube e disfrutando cada un dos minutos, non, que tiñamos esa posibilidade. Creo que me fixo moito ben porque logo tes esa perspectiva de realmente has estado a un nivel non teu, sino de todo o entorno que te rodea e parece que como todo é máis fácil, non? É un pouco esa dinámica de xestión de grupo, haber estado cos mellores, con xogadores de diferentes nacionalidades, cos mellores adestradores, con bo produto nacional, ao final creo que se eres un pouco inteligente, eres capaz de quedarte un pouco co bo, e como decía Juan, naturalmente estamos predefinidos por situacións que hemos ido absorbendo de outros adestradores, pero ao final sempre tes que darlle o teu modelo, non? O tes que ir incorporándote. Por eso eu sempre animo a todo o mundo, ahora estamos na sociedade de información, calquera ten acceso a un vídeo determinado e creo que non chega, creo que non simplemente transmitir un determinado exercicio, senón que logo hai que saber interpretalo, hai que saber correxilo, hai que saber en función de como hemos feito leválo o día seguinte con diferentes cambios, por eso creo que é o que todavía nos falta, non, un pouco esa metodoloxía de traballo. Bueno, sorte tamén a miña de ter aí a dous cracks do fútbol sala, dúas persoas excelentes. E nada, Juan, desexarche o mellor para ti, que non haxa lesións, o mellor para o fútbol sala, e bueno, a ver se a próxima vez, Julio, por suposto, ti tamén desexarche o mellor na etapa que estás agora, que sei que estás a facer moi ben, e a ver se a próxima vez coincidimos no que Julio Mougán é o adestrador de Juan Puertas, nun novo proxecto, un novo equipo ou no de solteros contra casados, non? De solteros contra casados, bueno, a mí ahora aí hasta podo xogar eu, non sei, porque o fútbol... Nunca se sabe. O baloncesto podemos Bueno, o baloncesto podíamos xogar o mellor. Pois nada, de verdad, moitísimas gracias, para mí é unha sorte tervos os dous aquí, ánimo, sorte, vémonos pronto. Moitas gracias. Moitas gracias. Gracias.